Ola a todos, son María, veño do Instituto Galego de Estatística e quería vos explicar un pouco o que facemos ali, en que procesos estamos a utilizar R e como nos axuda isto no noso traballo diario. Para que non o saiba, que o Instituto Galego de Estatística é un organismo autónomo que depende da Xunta, creouse xa fai tempo, rexese basicamente pola Lei de Estatística de Galicia. Esta lei nos encomenda unha serie de tarefas que entre elas está a recopilación e difusión da documentación estatística disponible e desenvolver as bases de datos que poden ser de interese público. Ademais de analizar as necesidades e a evolución da demanda estatística. Todo isto temos que difundilo, é unha parte moi importante. Para facer todo isto, o que facemos, ademais de facer estatísticas propias que nos proveen da información que necesitamos, utilizamos diversas fontes, como poden ser as máis importantes, temos aquí reflexadas, que son, por unha banda, as fontes nacionales, como pode ser o Instituto Nacional de Estatística ou a DST, Seguridade Social. Outras son as consellerías da Xunta, que facilítanos moita información. Por último, temos a oficina de Eurostat, que é a oficina estatística da Unión Europea, da que, sobre todo, collemos indicadores, porque, ademais de saber a información que nos interesa como comunidade autónoma, interesanos moito compararnos tanto con España como co resto de países da Unión Europea, compararnos un pouco co noso entorno. Entón, o que facemos no Instituto, principalmente, é coller todos os datos que temos disponibles e transformalos de forma que sexan útiles para a toma de decisións e para a xente que os poida consultar nun formato con unhas variables que consideramos que son de interese. Non somos como unha fábrica na que entran datos, transformámolos, agregámolos, xuntamos con outras variables, facemos indicadores e devolvémolos á sociedade dunha maneira que creemos que é útil. Neste proceso, onde intervén R? Pois R conseguimos que interveña en todo o proceso, dende a lectura de datos ata a manipulación, agregación e ata a difusión. Imos ver un pouco nestos pasos como os imos integrando con R. No primer momento, o que necesitamos é ler os datos. Entón, estes datos veñen principalmente en dous formatos. Por unha banda están os datos de ancho fixo, que utilizamos, por exemplo, para ler os microdatos das enquisas, por exemplo, a enquisa de estructura salarial ou as matriculacións mensuais. Todos estes datos baixámonos directamente moitas veces das webs da DST ou do INE. Da nosa propia tamén temos microdatos. Estes ficheiros normalmente veñen xa con un deseño de rexistro, as longitudes dos campos xa as temos, co cal é moi fácil lelos coa sentencia red FWF. Outro tipo de datos que lemos moito son cando están en base de datos, tanto sexa en Access ou en SQL. Estes datos léense de maneira similar, o que temos que ter instalado o paquete RODBC, creamos unha conexión dende o noso PC, e unha vez temos creada a conexión, o que temos que facer é simplemente conectarlo dende R, e unha vez conectados, podemos extraer unha táboa completa coa sentencia, coa función SQL Flex ou ben unha consulta a unha táboa. Por exemplo, en bases de datos temos, por exemplo, os datos de contratos ou os datos de valor registrado que nos mandan a Consellería de Traballo. Outros datos que nós utilizamos moito e que creo que pode ser interesante para todos vos é os datos que temos na nosa propia web. Moitas veces, ademais de facer táboas novas a partir de información que non está disponible, o que queremos é novas táboas nas que intervén, por exemplo, a poboación. Se queremos facer un indicador de número de empresas por 1000 habitantes, cousas así, necesitamos ter a poboación. A forma máis sinxela para nos de conseguila é descargala directamente da página web. As nosas táboas teñen todas a mesma forma, son táboas multidimensionais, onde cada eixo representa unha variable. Entón, seleccionamos as variables que queremos, e aquí na parte de arriba, hai uns botóns, un deles é obter URL de descarga. Se lle damos, desplégase aí unha URL, que o que hai detrás desta URL simplemente é o texto separado por comas. Entón, unha vez que temos isto, o podemos ler dende R con red CSV. Simplemente xa recupera os nomes das variables e todo. Entón, temos un data frame
con todos estes datos. A estrutura é a que temos nos na base de datos, que é variable, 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 e ao final o dato. Que aparecen dous datos, porque un sería numérico e outro texto, pero sería un único dato por fila, non? Outros ficheiros que lemos directamente da web, ademais dos nosos, son os ficheiros de Eurostat. Os ficheiros de Eurostat son ficheiros CSV que veñen xa comprimidos. A primeira idea foi lelos directamente dende a consola, non? Baixámoslo, descargámoslo, descomprimíamoslo, e logo leíamos con Redtable. Que pasa? Que os ficheiros de Eurostat está todo mezclado, teñen separadores de comas, espacios en branco, entón ao lelo con Redtable xuntaba, non sei se o vedes aquí, na primeira variable xuntaba moitas variables, non as separaba ben. Bueno, primeiro intentamos separarlo manualmente, pero o que foi máis útil foi facer unha función que o que fai, introducindo o nome do ficheiro e o número de columnas que hai antes do tempo, que sería o número de variables, descarga o ficheiro, descomprime, como facíamos directamente, e logo separa todas as variables, independentemente dos caracteres que haya polo medio, non? O que fai é como unha limpieza e logo o mostra nunha maneira moito máis cómoda para nós, para traballar, que é variable, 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 e logo ven os datos cos anos. O que faremos despois no proceso de manipulación é colocar o ano como unha variable máis e un só dato por fila tamén. Este sería a saída. Bueno, este proceso de manipulación de datos é o que facemos todos os días prácticamente, que é xerar táboas novas a partir de cousas que xa temos. Entón, eu puxen aquí, por exemplo, as empresas por 1000 habitantes segundo grado de urbanización. Para isto temos que ler 3 ficheiros: poboación, empresas e a clasificación dos concellos por grado de urbanización. A poboación e as empresas témolas na web, non hai problema, lémola como dixemos. O grau de urbanización dos concellos témola nun ficheiro Excel, lémola con RCSV2, e o que facemos é xuntalos todos. Xuntámolos coa función merge, que a utilizamos moito, e que lle dimos, tentemos que dicirlle os ficheiros que queremos xuntar e por que variables as queremos xuntar. Xuntámoslo logo ao resultado coa clasificación e xa temos un ficheiro no que temos todos, un data frame no que temos todos os datos. Unha vez que temos estes datos, o que necesitamos neste caso é agregalos por grado de urbanización. Entón, para isto utilizamos a función aggregate, que a utilizamos case sempre. Podes agregar unha ou varias variables e podes agregar por unha ou por varias variables. Isto é simplemente como os subtotales de Excel. Unha vez que temos agregadas as categorías, claro, agrega todos os datos por a variable que lle dis, pero non asegura que teñas todos os cruces das variables que necesitas. E pola forma da nosa base de datos final, onde publicamos, temos que ter todos os cruces das variables xa feitos. Entón, o que facemos primeiro é unha tabla base que llamamos, que é unha tabla na que se cruzan todas as variables. Unha vez temos esa tabla, que a facemos co span grid, arrecheamos cos datos do data frame de datos. Este sería a táboa final, que a gravamos na nosa base de datos en MySQL e a visualizamos na web cunha función que creamos a medida. Esta función permítenos gravar táboas novas, gravar sobre táboas que xa tiñamos, outros datos estaban incorrectos, ou crearlle filas a maiores, o sea, un novo ano, un novo mes. Eso temos que indicarlle o número de táboa en caso de que sexa unha táboa nova ou o dato frame e logo un identificativo do espazo. Isto sería máis ou menos o que facemos así para crear táboas novas, pero ademais facemos diversos estudos que van xurdindo e un deles foi o estudo da mortalidade. Para estudar a mortalidade, o que tiñamos que facer eran as táboas de mortalidade, que é unha ferramenta que reflicta a mortalidade neste caso do espazo que queríamos estudar. Parte da poboación e das defuncións, calculanse unha serie de funcións biométricas, entre elas a probabilidade de morte en cada intervalo, e como última función, que é a máis importante ou a máis coñecida, é a esperanza de vida, que utilizamos moito, non?
Entón, nós normalmente calculábamos a esperanza de vida que difundimos co programa de EPIDAT, que é da Consellería de Saúde, na Dirección de Saúde Pública, pero neste caso necesitábamos facer moitas táboas e isto complicábase moito a hora de facelas. Entón, estudamos un pouco o que habían, vimos que en R había paquetes que xa facían tablas de mortalidade e vimos que posibilidades tiñamos con esos paquetes. O resultado foi que non nos servían porque non eran útiles para calcular moitas tábuas de mortalidade ao mesmo tempo. Cunha execución só ADR nos queríamos facer 10 períodos, 4 espazos para os 3 sexos. Co cal, dixemos, a facer unha tábua de mortalidade, unha función que nos calcule a tábua con todas as nosas restriccións. A función é unha función sinxela, ten 5 argumentos de entrada, 2 deles son a poboación e as defuncións, o índice de masculinidade e o espazo son argumentos obrigatorios e outros os deixamos como optativos que podelos introducir ou se non os introduces o programa o calcula seguindo unhas reglas. A saída está programada nun formato lista, de forma que cada elemento da lista é unha tábua de mortalidade. A lista tendrá tantos elementos como a multiplicación de espazos por tempo polos 3 sexos. Esta forma parece-nos sinxela a hora de traballar porque é unha forma podemos extraer moi ben a esperanza de vida. Outro dos estudos que estamos a facer é un estudo de salarios a partir dos microdatos da enquisa de estructura salarial. Neste caso, utilizamos R, ademais de para facer as táboas de salario por distintas variables, para facer as densidades dos salarios e os gráficos. Estes serían os gráficos por sexo e por provincias do salario bruto anual. Outra aplicación que temos utilizado é a aplicación para facer mapas. O único que temos que ter para facer un mapa é o mapa dos concellos en formato shape. En este caso, o mapa que mostramos é o do concello segundo o subgrau de urbanización, e simplemente con meter a clasificación dos concellos segundo o subgrau, asignamos os niveles aos subgraus e pintamos por niveles os concellos. E por último, deixei para o final a máis visual, son os gráficos de burbullas que temos nun ficheiro datos de Galicia e do norte de Portugal dende o ano 2000 ata o ano 2010. Son todas estas variables e coa librería Google Vis o que facemos é un gráfico deste tipo, que creo que sí que vai. Aí está. Que permite a vez representar moitas variables a través do tempo. Neste caso vou vos mostrar a taxa de paro, como se vai movendo ao longo do tempo. Este sería Galicia, España, a Unión Europea. Neste caso o estudo era para o norte de Portugal e a Eurorrexión. Entón está o Portugal e o norte, e lle damos ao play. E vemos como van converxendo ata o ano 2000, que xa 2009 que nos disparamos só hasta o ano 2010. Este seríamos España, este sería Galicia. Creo que se pecho aquí. Pola miña banda, moitas gracias. Non sei se tedes algunha pregunta. Perdón. Hola. Bos días. Mira, normalmente cal é o máximo cantidad de datos que soledes tratar? Sobre 10.000, 100.000? Ou depende do estudio, supoño? Depende do estudo, pero polo de agora non atopamos ningunha limitación por número de datos. Non hai limitación? Non. Haberá algunha, pero temos tratado datos de moitos anos para todos os concellos, son 315 concellos, tratamos datos igual mensuais de
5 ou 6 anos e non... Vale, gracias. Gracias. Yo en mi experiencia, en otro ámbito, pero he trabajado, he podido cargar datos hasta unos 4 millones de registros, pero con un ordenador de 64 bits y tienes bastantes problemas a partir de esa cantidad. En R, sí. Sí, un poco. Es una pena que no haya hoy ninguna ponencia sobre Big Data y R, porque R en principio no tiene ninguna limitación a la hora de usar los datos. La limitación la pone el hardware que soporta el programa. Es decir, R trabaja prácticamente todo con vectores y los vectores hay que direccionarlos en memoria. Entonces, claro, va a depender de la cantidad de memoria que puedas dejar disponible en el ordenador. Hay mucha diferencia trabajar con R en un equipo con 32 bits y con 2 gigas de RAM, hacerlo con un equipo de 64 bits y mucha más RAM. Yo ayer, por ejemplo, haciendo unas pruebas, estaba direccionando un vector de 9 gigas y empezó a ir muy mal. Pero claro, un equipo que era bastante potente. Haciendo las mismas pruebas en otros equipos, la verdad es que rompe mucho antes. Es cierto que hay librerías como FF, hay una serie de paquetes que están especializados en vez de cargar y direccionar todos los vectores en memoria, se van extrayendo subconjuntos de datos a medida de que se necesitan. Digo porque, me parecía importante comentar esto porque es un tema puntero dentro de R y hoy, por desgracia, no hay ninguna ponencia específicamente dedicada a ese tema. Pero sí que la documentación es amplia y yo creo que si podéis ir empezando a explorar el paquete FF, se llama así, 2 Fs, y a partir de ahí ya hay todo un mundo de opciones.